Seguramente sonenlles estas imaxes, xente cargada con moitas bolsas. As rebaixas xa están aquí e este verán chegan adiantadas para que os clientes podan gozar esta fin de semana dos primeiros descontos. Este ano pois adiantamos unha semana, tamén polo que a coincidencia do inicio é o día 1 e como é lunes, pois a xente este domingo xa vai a abrir. Os primeiros compradores non se fixeron demorar nunha das épocas máis agardadas do ano, aínda que tamén están aos que non lles interesa esta campaña. Pues sí, la verdad que estaba esperando porque bueno, todo el mundo aprovecha, ¿no? Para comprar bikinis, estas cosas que antes son un poco más caras, entonces ahora aprovechas, en vez de comprarte un bikini, pues te compras 3, ¿no? Sí, claro, todo el mundo lo espera, siempre el ahorrar un poco pues nos viene bien a todos. Nada, que va, no. Yo las rebajas la verdad no les hago mucho caso tampoco. Sí, bueno, ya nos levantamos temprano hoy ya para ir a aprovechar el tiempo. Empezado xa a época de rebaixas, non tiña nin idea, eu non compro en rebaixas. Porque a mí la ropa me gusta mucho. Para planificar as compras e evitar o despilfarro, os expertos aconsellan ter en conta algunhas consideracións, como facer unha lista do que queremos mercar e axustarnos a un presuposto. Farán os veciños do Salnés o mesmo? Bueno, intentamos ajustarnos, pero a veces... No, eu compro según vexa. No, así a ojo. No teníamos nada aún visto. Yo no hago lista, yo intento comprar lo menos posible. No, nos ajustamos. Cada uno tiene que en sus posibilidades, ¿no? No, yo siempre voy a la última rebaja. Os clientes non son os únicos que agardaban as rebaixas. Para os comercios tamén é unha época de moitas ventas. A verdade é que é unha época de moitas ventas porque, bueno, algo moi esperado, a xente sempre espera este ano sobre todo máis porque a climatoloxía tampouco nos foi moi benévola, ao contrario, entón a xente esperou máis ao final a comprar, pois, bueno, todos esa roupa de verán, ese calzado que necesita agora xa nesta época de rebaixas. Rebaixas alargaránse ata finais de agosto, pero esta fin de semana os negocios estarán abertos e os mellores artigos enseguida os mercan.